historiadora terminou nunha vida intelectual extensísima e tamén intensísima, xa que, entre outras cousas, é director neste momento e fundador o grupo Historia a Debate, non? Por tanto, por decirlo de alguma maneira, unha memoria viva de todo o proceso da transición co que neste momento imos a intercambiar lembranzas e opinións. Carlos Barros, bo día. Bo día, Xosé Luís. Moitísimas gracias por estar en camiño de volta, encantado de encontrarte outra vez, que agora temos poucas oportunidades de vernos. Certo. Non sei se para ben ou para mal. Eu creo que para mal. De todas as maneiras, aquí estamos, non? Moi ben. Vamos a empezar por unha cuestión. A historia de debate, a min susígueme en primeiro lugar que neste momento temos unha certa confusión do que pode ser a historia, verdad? Parecía que a historia antes, bueno, non estou falando a nivel intelectual, senón a nivel vulgar, non? Cando se dicía unha cousa, isto é historia, pois que dicía que non hai nada que debatir, verdad? Se é historia, xa está. En cambio, agora, pois, decir unha cousa historia, pois pode ser que sea amarela, de color vermello, que vai cambiando de colores todos os días, e que as cousas que se explican durante unha temporada ou desde unha perspectiva de unha maneira se expliquen desde a contraria, precisamente porque son historia. Bueno, sí é certo. O debate é máis como está este problema neste momento. Bueno, en realidad é moi simple, non? Porque o historiador fai a historia dende un presente e está influído por ese presente e polos propios valores do historiador. Eu creo que a historia ten moita credibilidade profesional, é dicir, nunca se espera, ni afortunadamente é así, que un historiador manipule os datos, etcétera, pero por outro lado o historiador proxecta no seu traballo pois todos os seus valores, primeiro valores profesionais, non? Pero tamén os valores ideolóxicos. Por eso que en algúns temas a historia ten que estar a debate, porque entre os propios historiadores hai diferencias, poden ser de tipo metodolóxico, pero moitas veces ten diferencias de tipo ideolóxico ou cultural, non? E non pasa nada, como en calquer aspecto da vida, tamén da vida académica, existe unha pluralidade. Non sempre, pero ás veces os temas son moi polémicos e entonces tú pos historiadores nunha mesa e entre eles tamén naturalmente polemizan porque escribimos sempre a historia desde os presentes que nos tocan vivir, non? Hai un problema que temos son os vellos, que os vellos temos ao mesmo tempo presente e tamén historia. Os novos só teñen presente e os moi vellos que xa non están teñen historia na máis, non? Pero nós temos presente a historia e, por tanto, ás veces fannos ver a nosa historia desde o presente. E iso sí que xa é un conflicto. Porque eu agora mesmo, por exemplo, cando me contan a memoria histórica encuadrada sempre nese marco de blanco e negro e todo estaba prohibido, parece que non tuvemos nin xuventude, nin historia, nin nada, e algúns compañeros meus acaban crendo que efectivamente viviron en blanco e negro hasta que saleu o sol, e sempre lles digo, parece de falanxistas, verdad? En España empezou a amanecer o día da transición e a partir dese momento vemos España en color, hasta entonces vimos a blanco e negro. Eu teño unha España colorida na memoria, e ti debes ter tamén pola tua biografía, non? Unha España colorida na memoria do que foi a pretransición, os anos 68, 67 hasta os anos 75 na Universidade de Madrid, parece que era unha cousa absolutamente brillante, non? Bueno, xa vemos tamén desde outras perspectivas, o progreso económico, o vemos desde a perspectiva da modernización das sociedades, o vemos tamén desde a perspectiva, digamos, da promoción por primeira vez de masivos alumnos que entraban nas universidades, e tamén dos conflictos, obviamente, que tuvemos que resolver naquele momento, ou quixemos resolver e non fomos capaces. Pero, claro, eu cando me falan de que teño que facer un paréntesis da miña xuventude e pensar que non vivín hasta que tiña 25 anos, digo, a ver, non me poden convencer disto. Home, sí, hai unha caricatura, porque o franquismo era o que se di agora, e está claro, gris, blanco, negro, pero tamén a vida superaba o corsé político, non? Eu creo que fomos moi felices. Eu recordo con grande felicidade, a pesar das dificultades, pois eso, a presencia na universidade, logo nos movimentos sociales, logo nos movimentos políticos para traer a democracia, e moi especialmente nas grandes manifestacións que facíamos. Fomos enormemente felices. A minifalda, todo estaba
ali. E logo, na medida do posible, porque os que estamos, eran un militante naquel momento, pois vivíamos, en fin, o momento que nos tocou vivir como xente moza, pero bueno, estaban moi dedicados a outros, e gracias a esa dedicación que nos facía moi felices, insisto, estamos donde estamos ahora. Logo, xa había cine en color, entre Cinemascope naquel momento, é dicir, eu estou... E as películas, eu sinto decirlo, pero me parecen moito mellor que as de ahora, pero bueno, hai gustos, depende, pero efectivamente... Sí, no, claro que depende de gusto, pero creo que eran en términos xerais mellor que as de ahora. Xa sei que isto é entrar voluntariamente no ámbito non xa da belleza, senón nos retablos arrombados, verdad? Eso non me importa. Eso decía a miña nai tamén, que agora o cine de hoxe eu non o entendo, pero de todas as maneiras eu somos moi cinéfilos, como tú sabes, eu me quedou eso de cando era rapaz e cando vexo aquelas películas, rememoro, como supoño que che pasará a ti, pois toda esa felicidade, esa alegría de vivir que tiñamos, ao cal axudaba moito pois facer historia no sentido de historia inmediata, é dicir, no sentido de historia de vida, de loitar por mellorar as cousas e salir do zulo no que nos metera a longa dictadura. Sí que sí. Ahora, entendo que dende hoxe vexase como unha caricatura. Costa moito traballo. Eu recordo que o último ano que din clases, no ano 2006, meus compañeros de contemporánea me pediron que fora a dar unha clase práctica, ou son, sabes, de historia medieval, en historia contemporánea, solo como se vivía no franquismo, e o escepticismo da xente que me escoitaba, que eran meus alumnos tamén, era notorio, é que lles costaba moito entender realmente como podíamos vivir felices, ter mozas, disfrutar da vida e ao mesmo tempo pois ter que estar, claro, co problema de que tiñamos enfrente, que era un réximen represivo, salvo que non que renunciaras a ter ideas diferentes, sobre todo ideas democráticas ou de esquerda, non? É sumamente difícil. Neso penso que debe facerse un maior esforzo por parte dos que vivimos aquela época, pero sobre todo tamén por parte dos historiadores e meus colegas que están facendo xa moita historia oral, pero non chega. Penso que a lei de memoria democrática, sobre todo se sale adiante eso da Fiscalía especializada no Tribunal Supremo, pode axudar a que se coñeza máis esa parte máis negra da época da dictadura e tamén que nos dean voz para, como eu fixen na facultad no ano 2006, para decir como éramos igual de mozos e íbamos ás verbenas e escoitábamos música e as rapazas se poñían minifalda, como tú dis, igual que hoxe se salen adiante unha serie de modas. É moi difícil que se comprenda, pero é tarefa historiográfica e tamén das institucións públicas, non? Porque se non sabemos de onde vimos, pois menos vamos a saber a onde vamos, non? Deso, Carlos, vamos a ver, ti militaches moito en política no Partido Comunista, non? En distintas organizacións sindicales. Tuveche as túas dificultades, pasaches polo Tribunal de Orde Público. Digamos que tes unha perspectiva de como se foi fundamentando, por decirlo de alguma maneira, o que ao final saleu moi ben desde o meu punto de vista, pero non como pensaba ninguén, é dicir, ninguén acertou de cheo na quiniela da sucesión, non? Da transición, non? En cambio, saleu moi ben. Bueno, eu militei prácticamente nada durante a miña vida estudiantil, non? Pero, en cambio, pasei polo orden público tamén, e desde unha perspectiva completamente distinta da túa, que non se distinguía, ali non había distinción, eu sempre digo, ou estaba cego a Franco, e, por tanto, evidentemente non sabía distinguir as izquierdas ou as dereitas, ou, evidentemente, o problema era outro totalmente distinto, que entraría de cheo explicalo, cuestión da transición, como a oposición ao franquismo, naturalmente, non tiña solo color de izquierda. E, por tanto, desde esta perspectiva, como ves ahora o resultado primeiro do proceso de transición, pero tamén o momento que estamos neste momento vivindo, é que a mí me parece un tanto confuso na interpretación dese momento, ¿no?
Pois sí, é un pouco, en fin, incómodo ver como entre os colegas se di o pasado incómodo, é dicir, porque aquelo foi penso eu, igual que a ti, coincidimos non hai moito nunha mesa redonda no Parlamento sobre ese tema, de que foi un grande éxito o cambio da ditadura á democracia, non? Porque visto dende o punto de vista noso, é dicir, do Partido Comunista naquel momento, do movimento obreiro e do movimento estudiantil, non tiñamos forza como se fixo, por exemplo, a partir do ano 1999 no leste de Europa, para cambiar o réximen de partido único que tiñamos aquí por un réximen democrático. Entón, mediante o pacto cos sectores aperturistas do réximen e mantendo unha mobilización constante, conseguiuse, pois eso, con unha cultura do pacto entre os partidarios de avanzar a cara a un réximen democrático, un cambio que parecía moi difícil naquel momento e que hoxe non é suficientemente valorado porque claro, vese 40 anos despois pois os defectos que tivo aquel pacto e non, digamos, as súas ventaxes, é dicir, como se avanzou un tempo breve, ademais da ditadura da democracia, unha ditadura moi violenta nas súas orixes, incluso hasta o final. Entonces, nese sentido, pois eso, ensinar que aquelo foi un paso moi importante, pero que hoxe é insuficiente, hai que seguir avanzando e o peor que nos pudo pasar nos últimos 40 anos é que, por exemplo, como se nota pois na falta de reforma dos estatutos, sobre todo en Galicia, País Vasco e Cataluña ou no inmobilismo no relativo á Constitución, pois que non se avanzou no sentido de profundizar naquela democracia que era moi importante cualitativamente falando, pero evidentemente tiña fallas, non? E que houbo que pactar porque efectivamente non houbo unha ruptura democrática así clara, non? Entonces, eso que non se fixo naquel momento porque non se podía, pois esa hora clama ao ceo, non? E hai cousas que hai que seguir cambiando, e en parte os problemas que vemos na cultura da confrontación hoxe en día é consecuencia de que a democracia non se seguiu avanzando, non se adaptou aos tempos, e pasaron a algo máis xeración e media da transición aquela, non? Entonces non se valora, non se entende, ademais, porque o Tribunal do Orden Público é que non se entende, e eu teño que explicar que todas as veces que me prenderon foi por exercer libertade de asociación, de reunión, de folga, sindical, etcétera, que son dereitos hoxe totalmente consolidados e que por eso che podían meter preso, incluso torturar, como foi no meu caso, non? Entonces, eso é moi difícil, xa che digo que costa moi difícil, independentemente da ideoloxía do que este do outro lado, na xente moza é que non entenden, non? Non entenden que pasara todo eso, é dicir, no fondo, o que pasa é que acostumados á democracia non son capaces de entender o coste que hubo que pagar por eso, que estivo ben pagado, senón imagínate como estamos e como estaríamos, porque en moitas cousas estamos ben realmente. Por exemplo, no feito de que calquera que sea as túas ideas hai que defendelas nun marco democrático e gaña se hai unha confrontación política, e iso hai todos os días, o que teña máis votos. E iso é moi importante, porque neso sí que se avanzou, porque tanto pola esquerda como pola dereita apareceron opcións políticas novas, etcétera, máis radicais que as que existían no réximen bipartidista e que aceptan de facto, digamos, que hai que resolver todo pola vía democrática. É moi desagradable porque hai excesos verbais, en fin, moi desagradables, sobre todo na parte agora que lle toca estar na oposición,
pero de todas as maneiras hai que decir que son excesos verbais, non físicos, é dicir, non hai unha violencia como antes para a resolución dos conflitos sociais, políticos ou etcétera, non? Ou incluso entre nacionalidades, etcétera. Por lo tanto, temos avanzado moito e hai que saber que eso costou, ese camiño costou recorrerlo, non? E a importancia, por lo tanto, de non deixar que agora simplemente se pare o proceso, porque a democracia, como todo, ten que seguir evolucionando co seu tempo, non? Fíxome gracia cando explicabas por que foras ao Tribunal de Orden Público, que ti fuches por lo que decías, por exercer os dereitos de reunión, os dereitos de manifestación, etcétera. Ti debía de ser máis moderado tamén por eso, porque a miña ficha decía por insultos ao caudillo e por haber roto a ladrillazos as lunas de Caixa Madrid, que despois acabou sendo todo isto de Bankia, todo isto, verdad? E, por tanto, parecía que era moito máis revoltoso que... Home, é que nós, tú sabes que no PC se nos decía que éramos demasiado reformistas, demasiado revisionistas, demasiado moderados, etcétera. En realidad, fomos os que levamos todo o peso da movilización contra a dictadura e hubo que pagalo todo, porque a represión non perdoou ninguén. Para entender esta contraposición entre a túa posición, entre a túa ficha e a miña, que a miña a min parecían absolutamente inventada, debía estar outro que me endilearon, pero que en todo caso, evidentemente fai gracia recordar estas cousas, ao mellor se as contáramos máis, resolvíamos unha parte do problema que estivemos falando. Mira, acabou se non lo tempo. Bueno. Pero non a vida, por tanto, pois igual volvemos a falar outro día. De acordo, José Luis. Parabéns polo programa. Venga, moitísimas gracias, Carlos. Alégrame moito de estar. Unha aperta. Unha forte aperta. Cada día, unha canción.